Benvidos a todos e a todas, grazas por asistir a esta xornada de educación digital organizada polo Departamento de Educación Digital e o Departamento de Eventos do, do CAFI. Temos con nos as autoridades para a inauguración oficial desta, desta xornada e cedo a palabra a Carme Pomar, a Conselleira de Educación, Universidade e Formación Profesional. Grazas. Que tal, bo día a todas e a todos. Benvidas e benvidos a esta xornada, unha xornada de convivencia, e coñecemento de coordinación e de traballo. E moitas grazas pola vosa presenza hoxe aquí, polo que tende compromiso coa vosa formación e por extensión coa formación das vosas alumnas e os vosos alumnos. Esforzo dobre ao ser un sábado pola mañan. De todas as revolucións producidas na, na historia da humanidade, a revolución digital que estamos a vivir é, sen dúbida, a máis rápida e a máis global de todas. Hai uns días, o 12 de marzo, cumpríanse 30 anos do nacemento da World Wide Web. Neste tempo, a tecnoloxía digital foise estendendo, foise estendendo de tal xeito que hoxe a metade do mundo está interconectada a través dunha rede, unha rede que ocupa non só o noso espazo, senón tamén o noso tempo. No entanto, e de xeito especial na última década, Galicia foi configurando un sistema educativo de calidade que adopta as novas tecnologías como ferramenta imprescindible na formación e na aprendizase das competencias. Pero, ademais, procuramos achegarnos á realidade do alumnado para lograr achegar o alumnado á realidade, ensinándolles a pensar. A conectividade dos centros educativos permitiu-nos desenvolver a Estrategia Galega para a Educación Digital, EduDigital 2020, articulada en dúas vías de traballo, EDISGAL e a Estrategia STEM. Tras o proxecto Avalar, co que puxemos en marcha a conectividade nas aulas, Edisgal toma o relevo e permite avanzar na dotación de equipamento, na dotación de contidos e na formación do profesorado. Pero isto non é suficiente. De aí o deseño da estrategia STEM, unha serie de accións e de programas que fan posible a conexión entre ciencia e innovación e sociedade, como o Bacharelato de Excelencia en Ciencias e Tecnoloxía, a creación da rede de centros STEM Gal, a materia de robótica, a programación en educación primaria, os eh, espazos eh, maker nos centros educativos ou os clubes de ciencia. Non obstante, temos agora dous grandes retos por diante. Dun lado, avanzar na capacitación tecnolóxica do noso alumnado procurando, ademais, referentes femininos. Referentes femininos para que as rapazas, as nenas, reforcen o seu interese polas vocacións STEM e poida fecharse a fenda digital de xénero. Porque citando ao profesor José Luis Mascareñas, director do CICUS, é un dos nosos científicos máis prominentes. Promocionar a vocación científica entre as mozas e os mozos é prioritario para conseguir unha sociedade máis informada, unha sociedade máis culta e, polo tanto, unha sociedade máis libre e máis preparada. O segundo reto ao que me refería é a, o de axudarlle o noso alumnado nativo digital, a utilizar a tecnoloxía ao seu favor e a tirar proveito de todo o seu potencial, mellorando tamén a convivencia nos espazos virtuais nos que se socializa con naturalidade e nos que precisa ferramentas, ferramentas que o axuden a construir e a proteger a súa identidade digital. Para superar este reto con éxito é preciso a colaboración de todos: docentes, familias e alumnado. Con todo isto en mente e tendo sempre en conta que a formación do profesorado é básica en calquera proxecto que queramos poñer en marcha, Deseñamos accións formativas orientadas ao desenvolvemento das competencias profesionais docentes nas que a tecnoloxía está presente de xeito transversal. Queremos ir máis alá da capacitación técnica para xerar e para motivar procesos de aprendizaxe no alumnado e para promover un ambiente propicio nas escolas. Só so así, só so deste xeito poderemos estar a dos retos actuais e futuros, tendo en conta que estamos formando a nenas e a nenos para un mundo laboral no que o 65% dos empregos que se van a desempeñar ainda non existen. Temos, non obstante, o máis importante. O máis importante é o talento. O talento que se atopa nas alumnas e nos alumnos que acoden cada día aos centros educativos e, polo tanto, a escola, a que debe axudar a descubrir, a canalizar e a potenciar ese talento individual con todos os medios ao noso alcance. A vosa presenza hoxe aquí, nun sábado como dicía que debería ser de lecer, e máis con este maravilloso día primaveral Estades aquí, como dicía, participando en conferencias, en obradoiros, en espazos de debate e este esforzo supón un pequeno paso para eh, a superación destes retos. Pero, como di o lema da xornada, recordando o 50 aniversario da chegada do ser humano á Lúa, un pequeno paso é un gran paso. Moitas grazas e boa xornada.